Imos falar de algo importante. Verán, este mes o recibo da luz vai ser máis caro. Escoitaríano por todas partes, uns 10 euros de media, ese é o que calculan, en comparación con xaneiro do ano pasado, porque os prezos no mercado maiorista foron, pois, algúns días extremadamente altos e agora facturamos por horas. Pero, a todos, a vostedes afectalles ou non? Recibiron unha carta estes días dicindo que non lles vai afectar? Iso quere decir que van pagar menos ao longo do ano? Ou unha pregunta ainda máis importante, saben que contrato teñen coa luz? Bueno, pois de todo iso imos falar con Miguel López Crespo, que é o secretario da Unión de Consumidores. Hola, Miguel. Hola, que tal? Estes días, estamos pasando de todo, non? A raíz do da luz, pero estes días algunha xente recibiu unha carta que poñía que no seu caso non se lle vai repercutir a suba da luz, non? Entón, claro, pois os que recibiron esa carta están contentos, felices, contándolle a todo o mundo, e de repente descubrimos que hai dous tipos de contrato. Efectivamente. Isto é algo que levamos alertando desde a Unión de Consumidores de Galicia desde hai xa bastantes anos, precisamente. Esa falta enorme de información que hai entre a cidadanía sobre a existencia paralela de dous mercados, un mercado regulado, que é o que se está vendo afectado estes días polas variacións no mercado maiorista de electricidade, pero que está vendo afectado inmediatamente, que é importante onde quero facer a énfase, non? Poñelo énfase. E, por outra banda, outro número importante que casi poderíamos dicir xa que a metades, a 50% de españois que xa están acollidos a unha oferta no mercado libre. No mercado libre. Nunha oferta que lle fixo unha comercializadora, pois ben, voluntariamente, pero na meirande parte dos casos porque lle viñeron pola porta ou lle chamaron por teléfono para ofrecerlle unha alternativa diferente. Claro, é moi sorprendente, non? Como tanta xente non sabía ou non sabe que tipo de contrato ten. Podes estar no mercado libre ou podes estar no mercado regulado. Os do mercado libre son os que non se ven afectados por esta suba de momento, os do mercado regulado sí. Explícanos que diferencia hai e como lles vai repercutir os dous ao longo do tempo. Bueno, para que nos entendamos, no mercado regulado, que é no que se atopa acollida toda aquela xente que, para así decirlo, non fixo ningún cambio desde que no ano 2009 se produciu o último paso deste proceso de liberalización. Todos lembraremos cando non tiñamos máis que unha empresa de electricidade, como tamén hai moitos anos, só tiñamos unha empresa de telecomunicacións e agora temos posibilidade de comprarlle os servizos a unha ou a outra. Nestes casos, estas persoas, o prezo, a diferencia de como era antiguamente, que se marcaban, se establecían no Boletín Oficial do Estado para o próximo ano ou ben con carácter xa trimestral nos últimos tempos, pasou a un sistema no que o prezo da electricidade se determina hora a hora, cada un no prezo que ten nese mercado maiorista de electricidade e así tamén, dependendo da cantidade de electricidade que consumamos a cada unha desas horas, pagaremos a un prezo ou outro. Isto sempre que puido parecer moi complicado, realmente deberémoslo traducir en algo moito máis sinxelo. É dicir, nós non atopamos eses 13 millóns de españois, non teñen 720 prezos na súa factura da luz, teñen un único prezo informativo, que basicamente é o prezo medio que tuvo durante todas esas horas do período de facturación. Isto é mellor ou é peor? Quizás esa é a pregunta que nos teñamos que facer. No outro caso, as persoas que están no mercado libre teñen un prezo fixado polo seu contrato que, polo xeral, revísase con carácter anual, do mesmo xeito que tamén se pode revisar a prima dunha póliza de seguro. Por iso digo que decía que lles estén afectando non con carácter inmediato, pero afirmo radicalmente, rotundamente, que tamén lles vai afectar. Por que? Porque o mercado libre tamén está referenciado ás evolucións do mercado maiorista e, polo tanto, se nos últimos tempos ese prezo está variando, tamén o prezo que nos vayan ofrecer cando nos toque renovar ou revisar o prezo do noso contrato de electricidade no mercado libre, moi seguramente tamén se vai a facer a alza. O ano pasado, quen pagou máis? Os que estaban no mercado libre ou os que estaban no mercado regulado? No mercado libre podemos afirmar que é máis cara a electricidade que no mercado regulado. Con carácter xeral, na inmensa maioría dos casos, pode haber situacións puntuais na que un consumidor, polo tipo de consumo que faga, segundo as horas do día, pode atopar unha oferta moi interesante no mercado libre, pero a regla xeral, despois de máis de 4.000 análises que fixo a Unión de Consumidores de Galicia desde 2014 ata o día de hoxe, 4.000 familias analizamos as súas facturas eléctricas e pudemos comprobar como en máis do 95% o mercado regulado era a mellor opción. Porque o que temos que comparar non se trata, María, de comparar o prezo que ten un día nunha hora moi concreta. É unha estrategia comercial que funciona moi ben. Se agora estou na miña casa e me din que o prezo do kilovatio hora vai estar a 16 ou a 17 céntimos e unha empresa me ofrece para o vindeiro ano solamente a 15, moi probablemente poida tomar a decisión de cambiar de empresa. Claro. O que non me dixo esa persoa que veu pola porta é que nos últimos 365 días o prezo medio da electricidade no
no mercado regulado estivo por debaixo dos 12 céntimos. Claro. Ollo que non estamos falando de por que sube tanto ou baixa, que iso é outro cantar, non? O sea, si se están facendo ben ou mal as cousas, sino do tipo de contrato. Algúnas das empresas que veñen para que ti cambies de empresa son moi agresivas. Eu sei, non, porque na miña casa máis hai persoas maiores e ás veces as cousas que che din son confusas, non? Somos os da luz, vostede pode pagar menos. A xente é consciente de que cambia de tipo de contrato, de que pasa dun mercado regulado a un mercado libre. Todas esas cousas están ben clariñas. Non. Creo que podemos afirmar radicalmente, rotundamente, que a inmensa maioría das persoas que en Galicia están cambiando dun mercado regulado ao mercado libre non son conscientes realmente do que están a facer e do que supón. De feito, como moi ben dicíamos ao principio da entrevista, moitísimos usuarios acábanse de decatar agora de que teñen un contrato no mercado libre, sencillamente porque quizáis un día lle chamaron con motivo de calquera cuestión, ofrecerlles un desconto puntual, ofrecerlles pagar conxuntamente nunha mesma factura gas e electricidade para economizar e aproveitarse de algún tipo de desconto. Todo ese tipo de estrategias van dirixidas a conseguir que un usuario cambie do mercado regulado ao mercado libre. E incluso tamén nos atopamos moitísimas situacións nas que se lles está dificultando enormemente regresar ao mercado regulado, porque no momento en que un consumidor pode analizar as súas facturas, comparar o prezo que pode ter nun ano a electricidade nun mercado ou no outro e ve que realmente estaba mellor antes de cambiar e pretende regresar, estamos atopando moitas dificultades. Isto é algo que a Comisión Nacional de Mercados e da Competencia xa comentou, que realmente esa madurez do mercado de electricidade en España en canto a niveis de competencia é totalmente artificial, porque non se basea en decisións razonadas dos consumidores, en decisións conscientes e en decisións perfectamente informadas. Baséanse en estrategias comerciais agresivas e que moitas veces, ademais, María, temos que dicir que non só son agresivas, sino que tamén son enganosas. Outra cousa moi importante, o bono social. Hai unha serie de persoas moitísimas, non? Pois maiores, que teñen pequenas pensións, familias numerosas, que teñen un desconto na luz. Isto dáse nos dous mercados, se cambias de mercado telo, como lle afecta estas subas? Parece un tópico, pero agradezoche enormemente que me fagas esta pregunta, porque un dos grandes problemas que ten o mercado libre é precisamente que deixa que un usuario perda o dereito a beneficiarse do bono social. Entón, xa non só é unha cuestión de prezo, haberá quen poida considerar que a súa oferta no mercado libre é máis interesante que no mercado libre. Esta decisión, por suposto, corresponde a cada consumidor sempre que estea ben informado. Pero, desde logo, o que non se lle está dicindo a xente é que, se cambia ao mercado libre e era beneficiario do bono social, da igual que sexa por ser usuario por ter menos de 3 kW de potencia contratada, por ser pensionista, por ser familia numerosa ou por ser unha familia con todos os seus membros en situación de desemprego. Da igual cal sexa a circunstancia, no momento en que cambiamos ao mercado libre, perdemos o bono social. Con independencia de que valoremos se é suficiente ou non é suficiente, sobre todo nun debate no momento actual, no que se está debatindo sobre a necesidade de reformulalo e que eu, ademais, tamén considero que é oportuno facelo, creo que debería plantexarse claramente que, con independencia do mercado no que se atope acollido un consumidor, libre ou regulado, o bono social se lle aplique igualmente. Sin embargo, iso non é así. Estamos a falar dun 25% de desconto, tanto no termo de potencia como no termo de consumo, que se vai a perder simplemente polo feito de creer, moitas das veces, a oferta ou a información que daquela persoa ou daquel comercial que ven pola porta ou nos chama por teléfono. Que complicado é todo. Sí, pero quizáis... Que sensación nos queda de que nos toman o pelo, Pero creo que é algo que, curiosamente, María, deberíamos estar un pouquiño máis, sospeitar un pouco máis, porque seguro que todos lembramos, fixen hai un momento unha reflexión sobre o mercado das telecomunicacións, e seguro que todos lembramos cantos problemas se deron nos primeiros tempos desa liberalización do mercado, cantos cambios de operador non consentidos se levaron a cabo, algo que as organizacións de consumidores advertimos que podería ocurrir no mercado eléctrico e parece que non houbo demasiado interese en escoitarnos. A realidade, o tempo nos está dando a razón. Unha última cousiña. Ti disnos que recomendades o mercado regulado, inda que teña estes picos agora mesmo, por moi contentos que estean coas cartas que reciben os outros, porque logo a media tamén lles pode afectar, que hai que mirar o bono social, que se cambia o libre, que se perde, non? Pero, de cara ao futuro, e pensando en que estas fluctuacións van volver a pasar, a ti pareceche normal que subira tanto estes días a luz? Neso temos que tamén queixarnos? Vamos a ver, é certo que confluíron unha serie de elementos dos que todos podemos escoitar, ver en televisión, escoitar na radio, ler nos xornais. É certo que todos eses factores son certos. Hai unha maior demanda e unha menor oferta, e isto pasa con calquera tipo de produto. Estas son as consecuencias dunha liberalización dun mercado, precisamente. A menor oferta e maior demanda,
os prezos suben de calquera produto. O que temos que ver se realmente as reglas dese mercado son todo o limpas que deberían ser. Todos entendemos perfectamente que se hai unha menor colleita, por exemplo, pois de aceituna suba o prezo do aceite de oliva, podémoslo entender perfectamente. Pero, sin embargo, as reglas non son tan claras e tan limpas cando falamos de electricidade. Isto é unha consecuencia dun mercado que funciona dunha forma anormal, porque si estes elementos se deron, estas circunstancias estivémolas vivindo, esa ola de frío, maior demanda ou exportación de electricidade a Francia, menor produción de fonte enerxética de fontes renovables, pero por sí mesmo non xustifica que esa suba fora de ata 4 veces con respecto aos prezos que tiña a electricidade no mercado maiorista hai un ano. A necesidade real é de modificar as reglas dese mercado e poñer límites para que non ocurran cousas como esta, que se permitan, por exemplo, sistemas de prezos marxinais no que o último prezo que casa a oferta e demanda sexa o que marca o prezo de toda a electricidade do día, ou, por exemplo, que ninguén diga nada sobre o feito de que a auga que se utiliza, por exemplo, para producir electricidade nunha central hidroeléctrica poda ter hoxe o triple de precio que tiña hai unha semana e sin que ninguén poda intervir sobre eso, nin teña nada que dicir. Pois, Miguel, creo que contamos cousas moi importantes e que aclaramos algunhas cuestións nas que había bastante lío, así que moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Grazas a vos. Graciñas.